Mamá cantaba, non bailou nunca, pero cantaba a Dios. E acordache unha copla das que cantaba a mamá? Acordo, carallo, de moitas. A ver, cántanos unha. Amor, Veña. a ver como é. O sol quere me engañar, eu tamén lle sei o xeito. Cando arra estou na cama, cando se pon xa me deito. Eu, mas miña irmá, estamos nas dúas solteiras para ir á romería e máis a todas as feiras. Esta feira de Benvibre, paseadora de guapos, causadora de ruidos, gastadora de zapatos. Esta feira de Benvibre, que na de pasear, as mociñas de Benvibre nun coche particular. A ver, Manola, cantos anos tes logo ti? 86. E Manolo? 84. Xa vou facer para 95 anos, que non nos dixen, pero vou nos facer. Eu 92. Ainda vou é para o tempo que temos, ainda vou é como nos acudimos. Ai, Carmen ainda baila a súa. Baile, minha filha, son doer nas pernas. Pero leva a idea, muller. A idea leva coño. E das feiras que é o máis bonito que recordades? Cando paseábamos, e no miércoles facíamos unha convidada. A que tiñamos iba co el, e a que non, a manada xuntas. Comíamos uns cacahuetes, un litriño de viño blanco, e chupar que veñe. E nós viñamos, pois, 10 ou 12 mozos a andar desde San Román, eu son de San Román, hasta aquí, todo por camiños e carreiros, e chegábamos aquí, e íbamos para a taberna, tomábamos unhas tazas de viño, e depois salíamos a pasear por ali adiante. Estabades esperando que chegara a feira para ir de troula. Hombre, E cal era o día máis bonito das feiras? Porque me dixeron que había varios días. Tens-me que contar, a ver como era. a do medio, a do medio. Fala ti, pateleteira. Había 3. Mira, a feira empezaba o domingo. Se viñan as tómbolas, viñan as voladoras, viñan as lanchas, viñan as tómbolas, viñan nunha carroza de cabalos. Puñían as tarimbas, ainda estas do parente, tiñan, chamábamos as casillas do parente. Había fousillos a vender, sabes, así todo. E viña xente con roupa feita. Había de todo, e paseábamos. E había 2 coches de línea, e viñan cargados de xente de San Román a Porto Mouro. E comían ali no bar todos ali onde eu estaba. E despois no lunes, era cando había a feira dos animales, e unha cousa e doutra. Chamabanlle a feira dos de Benvibre. Había patacas, había millo, había ovos. Moitas tabernas, pulpería, E daquela apañabanse as fabas por ante o millo, que había fabas, mandabas o millo. Levábanse a vender á feira. na feira do lunes, ao mellor facía 60 pesos. Eu axudei a soqueira e puxe nas tarimbas, xa as poñía meu abuelo. A tua mãe iba a vender. Iba a vender e para comprar de atrás. E despois, no martes, era para ir pasear. Pero mira a xente que viña, que a tía Dorinda mataba un cucho para a feira do Abril e vendío. E facía unha porta de callos, unha porta de arroz e unha patacas con carne. E despois, así que se acababa a feira, pois botaban unha bomba no salón e marchábamos por Rocho para o baile, a bailar hasta as 12 da noite. Eu tuve luito por miña abuela cando tiña 16 anos e quiteino cando tiña 17, botei nun ano. E nun ano non me cansei de bailar.
Abría a porta do rocho antes de eu cansarme de bailar. Empezaba a música, o meu Manola, se empezábamos e non sabíamos que iba... Abría a boca e xa sabíamos o que iba a decir. E vos, cando erades mozas, coincidistes unha vez nas ruadas? Moitas, moi ben. E bailaba ben, boludo? Nunca bailei con ela para a miña idea, non sei. Pero vina. Non sei se bailaría alguma vez con Manola, Bailaríamos. cada unha vez. Recordádelo ou non? Non vos acordades? Bailabas con tantos. Cada unha bailaba co seu mozo, Que había moitos mozos que as mulleres unhas que as outras un pouco bailaban. Alabamos a Dios. E vamos bailar, falaron a Lola, viñen dos mozos. Collían, non sei, será que máis lles gustaba, se como era, iban das dúas. Cada estabas a gusto con ele. Bueno, había algunha que se estaba a gusto con ele, igual non quería vir contigo. E cando bailabas con un que non bailaba ben, facías de seño outro que tiñera a quitar. Tiñera a quitar. Facías algún gesto ou algo? Permíteme Permítele a pareja. a pareja para bailar con ela. A ti tiñas que ceder ya. Ceder. Era normal. Carmen, pero estame chivando aquí que tú eras a máis bailadora. Ai, Carmen era bailadora e cantadora. Bailábamos todas, pero suelta muñeira e jota. É o paso doble? Ai, cara, Ai, paso. o agarramos. Estes rapaces están na asociación de regueifas. Entonces eles viviron as feiras do Abril pois como pandereteiros e pandereteiras e tamén como bailadores, verdad, chicos? Pois, mira, nós empezamos hai como 3 anos, máis ou menos, pois tocando a pandereta e con cancións de aquí de Valdorubra, máis ou menos. E cantos sodes na asociación? Por edades, bueno, hai pequenos, máis maiores e xa non maiores. A ver, como lles contaríades aquí aos nosos veciños que son máis maiores que a vos, como vivides vos as feiras do Abril? A ver, nós vivimos dunha maneira diferente ao que eles contaron agora, xa que case ninguén vai vender patacas, senón van vender xa cosas máis como feitas. Por exemplo, ano pasado había un taller de madeira. Hai cousas moi diferentes e eu creo que cambia todo. E viches bailar estes rapaces o ano pasado? Hai os rapaces que bailan moi ben, toda a música. E son eles? Bueno, Imos estar ali para vir despois nos dedos me lo puta lá para bailar. A ver, tamén habrá que vernos que tampouco se pode estar na casa, que despois perdes isto todo e a ver como facemos. Aplausos!